Moi boas tardes a todas e a todas, benvidas a esta última sesión do ciclo Ciadeiras. E, bueno, en primeiro lugar, dado que é a derradeira, gustaríame pois lembrar a todas as maravillosas mulleres que pasaron ao longo destes días pola UNED de Lugo, empezando por Uxía, seguida de Antía Otero, a continuación tivemos a Idoia Cuesta e hoxe temos o luxo de contar con nós con Mónica Alonso. Así que quero darlles as grazas a todas elas por acompañarnos, por compartir as súas historias de vida, por achegarnos o seu ámbito cultural de traballo. Bueno, pois tamén, como non pode ser de outro xeito, gustaríame agradecer pois a Alba Díaz pois a organización desta actividade, que ademais animara a aceptar o reto da UNED para propoñer unha actividade en concepto feminino, dende o punto de vista feminino, e bueno, pois nos pareceu ademais unha actividade moi fermosa e ademais que quedará aí para o rexistrada para a posteridade, e creo que pois co tempo miraremos con moito cariño todas estas historias que nos compartiron estas maravillosas e grandísimas mulleres. Moitísimas grazas, Alba, non pode ser de outro xeito, e bueno, pois para nós foi un placer e hoxe volverá a ser novamente un placer. Grazas, Mónica, que é a persona que nos acompaña esta tarde. Como vai sendo unha constante, temos a sorte, o privilexio de que estas grandes mulleres pois aceptaran o noso convite, así que non podemos máis que estar pois agradecidas porque pois deixaran un ratiño esos mundos artísticos e culturais nos que se moven para compartírnolos a todas e a todos. E como non, pois ao público que nos veu acompañando ao longo de todas estas semanas, moitísimas grazas por estar con nós, por achegarse á UNED, e a todos aqueles que tamén nos seguiron a través do streaming, tanto en directo como en diferido, pois tamén agradecerlles, porque ademais temos xente de todas partes, e nos escribe xente de fora de Galicia, pois para agradecernos pois a actividade, e a pesar de estar en galego, pois me comentan algunhas persoas que non tiveron problema para entendernos e bueno, para achegarse tamén a estes mundos tan fermosos. Así que nada, simplemente pois despois deste capítulo de agradecementos, pois doulle paso á miña querida compañeira Alba Díaz para que ela nos faga a introducción da vida pois cultural de Mónica Alonso. Moitísimas grazas. Bueno, moitas grazas a todas e a todos por estar aquí. Esta é a última fiadeira. Quería dar as grazas a UNED, a Ana, por meterme neste lío tan maravilloso. Tamén quería dar as grazas a María, porque fixo toda a arte de fiadeiras con moito gusto, que a min particularmente paréceme preciosa. Bueno, polo trato xeral que tivemos aquí. E, bueno, eu traio chuleta porque co currículum de todas as fiadeiras que teño aquí é imposible que me aprenda todo, porque teño a sorte de ter conmigo, connosco, a Mónica Alonso, non? Bueno, hoxe rematamos esta serie de faladoiros que comezamos hai algo máis de mes e medio con Uxía, e que continuamos despois con Antía Otero e Idoia Cuesta. A intervención de esta última, dende o seu traballo onde conflúen o artesanal e o artístico, lévanos á nosa última convidada, Mónica Alonso, entre outras miles de cousas, membro da Academia Galega de Belas Artes. Mónica Alonso é licenciada en Belas Artes pola Universidade de Salamanca, onde realiza a especialidade de escultura no ano de escultura. No ano 1999 doutórase pola Universidade de Vigo, realizando a tese O espazo doméstico na escultura contemporánea. Mónica Alonso encádrase dentro dun grupo de novos artistas vinculados á Facultade de Belas Artes de Pontevedra, que suporán un cambio dentro das tendencias do momento, supoñendo unha renovación xeracional, con artistas da talla de Carmen Nogueira, Almudena Fernández ou Álvaro Negro. Xa nestes anos serán constantes tanto as exposicións como a participación en proxectos colectivos, Conseguindo a súa primeira exposición individual no ano 1997, na Sala Moncada de Barcelona. A súa constante actividade e o seu talento levárona a realizar varias estadías no estranxeiro, incluindo lugares como Nova York, Roma ou o Cairo, no ano 2013. En 2011 realiza unha retrospectiva do seu traballo, Mónica Alonso, Obras, no Museo Provincial de Lugo. A súa relación con distintas disciplinas queda patente na súa participación como artista colaboradora na oitava Mostra Internacional de Arquitectura na Bienal de Venecia. Mónica Alonso enfoca o seu traballo dende un punto de vista investigador e pedagóxico, centrándose no estudo dos espazos arquitectónicos, xa sexan reais ou imaxinarios, da luz e a cor e de como estes afectan ás persoas. Unha das principais ramas que presenta a súa produción será a concepción da arte como coñecemento, baseándose na experimentación, tentando determinar as propiedades terapéuticas da arte. Como aplicación do seu traballo podemos destacar, entre outros, o proxecto Terapia Habitación do Hospital no Complexo Hospitalario Universitario de Santiago, que permitía aos nenos ingresados no centro crear a súa habitación ideal nunhas maquetas que se lles entregaba, podendo plasmar a través da forma e a cor os seus propios espazos terapéuticos. Pero que mellor que ela mesma para profundar con nós sobre a súa actividade nesta última fiadeira. Benvida, Mónica. Hola, moitas grazas. Ben, eu quero felicitar a UNED por este proxecto, felicitar a Ana porque aportan sempre moita información que a veces necesitamos sobre determinadas, neste caso creadoras, que enriquecen e fan entender mellor a súa traxectoria. Moitas grazas, Alba, por elixirme para participar no teu proxecto. Aquí estou para contarvos, traigo chuleta sempre, porque son un pouco dispersa, e se non póñome a contar anécdotas e anécdotas e estamos mañá aquí cas miñas anécdotas. Entón, prefiero ter así un pouco de guión para traballar, para falar. Bueno, empezamos, eu nacín na Fonsagrada, bueno, mellor nunha aldea, Chaín, parroquia de Parada Vella, unha aldea de 12 casas, no rural galego, na Fonsagrada. Con 6 anos me fun a vivir a Fonsagrada porque empecé alí os estudos de xa era básico, bueno, empecé alí os estudos. EXB. EXB. Pero a miña relación co rural estivo sempre presente porque eu volvía constantemente a esa casa na que me criei, tiven relación con esa casa ata a última persoa que morreu, que agora está pechada. Eu, dende pequena, destaquei polas miñas calidades na pintura e na escultura. Tiña como unha especie de don innato para o debuxo, para a pintura, non tanto, pero para o debuxo e sobre todo para a escultura. Teño, que é así, unha cualidade innata para esculpir, para o modelado e para esculpir. Entón, claro, con todas esas calidades que tiña, os profesores e a xente que me rodeaba, vía claro que tiña que facer belas artes. Entón, sempre conto esta anécdota para tamén intentar contextualizar que eu sempre decía de pequena que quería ser artista como Picasso, pero con 9, 10 anos, eso que me contaba a miña nai. E digo, onde vería eu a Picasso se non tiñamos nin tele, a luz non sei se aínda chegara, bueno, non sei, eu sei que estaba con esa teima. Entón, pois, os meus primeiros materiais e así, pois, mos daban persoas que tiñan máis acceso a mercalos, por exemplo, eu que sei, a muller do médico que iba ao mellor a Lugo. Entón, miña nai viña a Lugo, me compraba óleos e, bueno, seguía eu traballando, non? Gañaba todos os concursos no instituto, era, con isto remarco que era evidente que non servía para outra cousa. Era clarísimo. Entón, claro, falábame de Belas Artes en Galicia non había. Entón dixéronme, bueno, pois podes facer na Escola de Artes que hai en Lugo, bueno, empezamos así un pouco a a dar pasiños dende a Fonsagrada, e tuven aí un toque de sorte que foi que temos unhos familiares cercanos que son profesores universitarios, e falaron con meus pais, con miña nai, e lle dixeron: mira, mellor que se entreviste co director da Escola de Artes de Santiago para que a oriente, para que un pouco para que me orientara. Esa persoa foi clave porque fomos miña nai e máis eu, e lle dixo a miña nai: no, non pode estudar na Escola de Artes de Lugo, ten que facer Belas Artes. Entón, pero donde, como? Tal, non, en Salamanca ou en Bilbao, ou donde realmente poida entrar e todo eso, non? Díxome que me fora a Coruña, díxolle a miña nai que se vaya a Coruña, á Escola de Artes de Coruña, que hai un profesor de carboncillo excelente, entón que prepare alí o examen de ingreso. Entón estuve un ano en Coruña preparando o examen de ingreso, facendo carboncillo e escultura, e alí me fun a Salamanca a facer o examen de ingreso. Vou aclarar unha cousa porque todo o mundo, cada vez que falo de miña nai, pensa que non teño pai. Porque todo é miña nai, miña nai, miña nai, miña nai. Meu pai, por suposto que teño pai, era unha persoa maravillosa, pero sempre estaba como máis alonxado de todo. Entón el apoiaba, pero aí dende un pouco dende a sombra, non? Entón sempre falo de miña nai, pero teño que aclarar que si teño tamén a meu pai. Entón, hai unha cuestión que me gustaría, porque todos formamos parte da historia, todos somos unha pequena peciña, e eu gustaríame contar como empecei, porque claro, eu nacín no 1970, no rural galego, quería ser artista, o máximo que se sabía, que por lo menos o que me decían, é que os artistas morren todos de fame e son recoñecidos cando morren. E eu decía: ai, Dios mío. Pero eu decía: pero eu quero ser artista aínda que morra de fame. Era o que decía, e miña nai mo lembrou mogollón de veces en plan cariñoso, porque realmente pasei por momentos moi duros, complicados, sempre me decía: Mónica, acórdate do que decías. Entón, pois así foi. Se non fora polo gran apoio de miña nai, non sería, o sea, non tería feito Belas Artes, non sería a artista que son, e desde logo remarcar que non foi fácil dende a Galicia rural, finais dos 80, muller, artista, iniciar ese proceso, non? Tamén antes de seguir quero explicar que para min arte e vida son o mesmo. Eu vivo para a arte, a arte vive para min, non hai distinción entre o que fago nunha cousa e ao que fago en outra. Entón, así se pode entender mellor o que é o meu traballo. Aprobei o examen de ingreso en Belas Artes en Salamanca, e claro, chego alí, eu que non tiña nin idea de arte, nin prácticamente de nada, os outros compañeiros cun aspecto de artistas, todos viaxados, todos preparados para o inicio da súa carreira artística, e claro, eu o único que facía era irme á biblioteca, pasaba o tempo na biblioteca intentando prepararme para saber cada vez máis e ter unha preparación o máis sólida posible, non? Rematei, eu quería volver a Galicia porque sempre tiven moito cariño pola miña terra, entón xurdiu a posibilidade de facer os cursos de doutoramento, porque eu rematei, licencieime, eu era consciente de que non sabía nada, o sea, de que seguía sin saber, de que tiña que seguir. Entón, ca sorte de que se iniciou o primeiro curso de doutoramento na Facultade de Belas Artes de Pontevedra, e tiven tamén a sorte de ter unha beca de terceiro ciclo da Xunta de Galicia, ter a beca postdoctoral, predoctoral, e entón tiven 5 anos para poder facer os cursos de doutorado, a miña tese e todo, que a fixen no tempo, en tempo, e vamos, Foron anos tamén de moitísimo estudo que agradecín enormemente. Defendín a miña tese no ano 99 e en ese momento abríase ante min como dúas opcións. Por unha parte, tentar ser profesora e aproveitar o meu doutorado, ou seguir e ser artista. E claro, nese momento, é que todo, xa sabemos que todas as cousas coinciden, non? Xusto me deron a bolsa Fenosa de Artes Plásticas para irme a Nova York. Entón eu, claro, nin mo pensei. Sí. Que me vou a pensar eu? Quedarme, non pensei en nada do futuro nin de nada, que me vou quedar eu sin poder ir a Nova York. E alí me fun. Que, por certo, bueno, a aventura de Nova York, unha muller que, bueno, eu unha persoa que nunca viaxara, que non tiña coñecementos de, pois eso, de como desplazarse, como facer, como acontecer, que non tiña mundo. Pois foi realmente a primeira vez que fun a Nova York, foi toda unha experiencia, verdade, eh? Podría contar moito. E así comeza a miña traxectoria artística. E o que tedes ante vosotros e vosotras, son as miñas primeiras obras. Estas pezas, Cuarto de Loucura do ano 93 e Cuarto de Loucura 1 e 2 do ano 93, son as miñas primeiras obras. Digamos que en ese momento non tiña, era todo totalmente intuitivo, non tiña ningún tipo de formación razoada sobre o que quería facer, porque o quería facer, pero sin embargo a mí me saían estos espazos enormes, inmensos, que son tamén os espazos da casa de planta cadrada da arquitectura rural galega, como veremos tamén máis adiante, non? Entón, eu, claro, empecé coa cama, empecé a meter o exterior dentro do interior, que era o que me apetecía. Eu tiña o meu rural, tiña o meu mundo, entón eu quería metelo no interior dos espazos, por unha especie de moita necesidade de control, de controlalo todo. Entón, estos son as miñas primeiras obras. Por exemplo, Vale, volvemos para aí. Bueno, se ve que é a casa rural galega. Entón, estes eran os espazos nos que eu traballaba. Por exemplo, aquí é o espazo no que eu vivía cando era pequena, que era o cuarto detrás do cuarto, que era como era a arquitectura destas casas, e esa cama amarela que está aí ao fondo era a miña, era donde dormía eu. Entón, digamos que a outro golpe así de sorte, que, bueno, me deu moita bagaxe, foi que no 96 ganei un premio, e o premio consistía nunha viaxe aos principais centros artísticos de Holanda e Alemaña. Entón, claro, ía con os mellores artistas do Estado español, artistas que hoxe son tremendamente recoñecidos e que, bueno, en ese momento, para min coñecelos e ter esa experiencia, a verdade é que foi algo tremendamente increíble. E que quero remarcar que, claro, o momento no que era, desde onde partías, o difícil que era todo, porque desde a comida que debías de pedir, desde, o sea, todo era complexo nas viaxes, non? Entón, no ano 97 chegou a miña primeira exposición individual coa obra Adosados tres. Esta foi tamén, eu sou moi osada, foi tamén unha das miñas grandes osadías, que foi que me pediron unha obra para a Sala Moncada de Barcelona, que en aquel momento era a sala máis importante do Estado español a nivel de arte emerxente. Me pediron unha peza, fixen este pedazo de edificio, este pedazo maqueta de edificio, que tiven traballando a toda a familia no baixo dos amigos, alí todo rotulando, en plan chinos aí, despois a estrutura, montala, non sei que, e veu un furgón enorme dende Barcelona a buscala, non? Entón meu pai, que era transportista, que se dedicaba, traballaba co camión, quedaba alucinado porque decía, a ver, como é posible que veña tremendo transporte a buscarlle isto aquí? Non daba crédito. Entón, <laughs> non daba crédito, decía, pero isto ten que ser algo importante, porque senón non é normal, non é normal que veña este pedazo furgón con estas medidas de seguridade e con todo isto, non? Entón foi unha das miñas grandes osadías porque eu fíxena, pero non sabía onde iba a almacenar. Eu digo, fágoa, despois veremos a ver que fago con ela. E rulou, foi a Canarias, estuvo na Bienal de Pontevedra, bueno, estuvo por mogollón de sitios ata que recalou aquí no Museo Provincial, que forma parte da colección do Museo Provincial. Entón, pois, para min foi o mellor lugar no que puido recalar. E a verdade estou moi contenta. Ao longo dos anos 1999 e 2004 vivín tempadas en Nova York con diferentes bolsas. Alí coñecín os artistas que marcaron profundamente a miña traxectoria. Dous artistas que estudiei na miña tese doutoral, que son Vito Acconci e Ilya Kabakov. Vito Acconci é un artista americano moi coñecido, e Ilya Kabakov é un artista ruso. Entón, tuve unha grande oportunidade de estar nos seus estudios, de poder facer a miña investigación nos seus estudios, e ver como traballaba un artista con gran potencia, que era, por exemplo, Vito Acconci tiña un estudo con arquitectos, enxeñeiros, artistas, alí se producían maquetas, era unha fábrica. Entón eu decía, ui, isto eu teño que ser consciente de que hai que ver como se produce, non se pode ser tan ousados ou, bueno, ver un pouco a ver como manexar as cousas, non? Entón influíron moitísimo en min, sobre todo a muller de Ilya Kabakov, que é unha muller excelente, e me axudou enormemente. Penso que me veía como moi perdida, e decía, esta muller hai que axudarlle algo, porque senón non tira pa diante. E a verdade é que me axudou moitísimo. Tiven tamén a gran sorte de coñecer a Francisco Leiro, que en ese momento me alugou un apartamento que tiña no edificio que tiña en Manhattan, e alí me fun, e alugou o apartamento e tiven a oportunidade de ver como fixo determinadas obras, e foi tamén unha aprendizaxe enorme, porque a mí sempre me gustou moito, pero esa proximidade de casi do día a día, de ver como empezaba unha escultura e iba rematando, pasaba, claro, meses en Nova York, maravillosos meses de inverno en Nova York, que boto moitísimo de menos. E despois, coñecín tamén a Antonio Murado, que todos coñecemos, o noso gran artista, que tamén Cristina e tanto el me axudaron moitísimo en todo o que fun facendo, e me orientaron, e me axudaron a buscar cousas. Quero dicir que tive moita sorte, estiven a verdade que moi acompañada. Tal e como estou contando, a verdade, para min era alucinante. Eu solo podía decir, bueno, estar feliz e vivir o momento, era o único que podía facer. Vexo dende a distancia e a verdade me fai sentirme moi contenta, porque fun moi feliz, non por outra cousa. Simplemente porque fun tremendamente feliz. No ano 2000 empecé a traballar con ca que sería a miña galería en Galicia ata que pechou no ano 2012 ou así, por mor da crise e todo o tema. A Galería SCQ, ca que estiven 12 anos, con esta galería puiden ir a Arco, ir ás feiras de Berlín, ir a Lisboa, ir a distintos sitios para amosar o meu traballo, despois que o puidera haber adquisicións para institucións públicas, coleccións privadas, e ben, foi Adolfo Sobrino, que o director da galería, foi unha persoa que me apoiou incondicionalmente, porque sempre me decía que creía profundamente en min. Eu dicíalle, bueno, non sei. Dice, sí, eu creo en ti, eu creo en ti. Entón, pois, eu tamén tiña a responsabilidade de dalo todo para responder ás expectativas. E esta é a primeira peza que fixen eu no 2000, Na Galería SCQ, que titulei Terapia lugar de felicidade, que son unha maqueta na que hai un cuarto rosa e outro cuarto vermello, e podes elexir o nivel de felicidade que tú queiras. Si te sintes con ánimo de estar no rosa, no vermello, se non te vas para o rosa, te quedas un pouco máis tranquilo, e bueno, pero xa vedes as burbullas de espazo, eu pintaba todo, poñía chan, paredes, teito, de cor, era o que facía eu en ese momento. Outra das cousas importantes que eu tiña xa en aquel momento era que eu facía folletos de instruccións para utilizar as miñas obras, non? Entón este é o folleto de instruccións de como utilizar Terapia lugar de felicidade. Explica, bueno, isto podelo ver todo na miña web, entón pois tampouco me paro moito. No ano 2002 aconteceu outra cousa que tamén foi tremendamente importante para min, que foi que no CGAC o director Miguel Fernández Cid me propuxo facer un proxecto individual. Eu tiña 32 anos e tamén, claro, fora un pouco. É que eu era moi osada, entón, como era unha ignorante, esa era a gran ventaxa que tiña, ignorar. E como era unha ignorante, facía o que me imaginaba, sin pensar se o fixera menganito, as consecuencias que transgredía, eu facía o que era totalmente libre, cousa que agora non son, para nada. Entón, así modificamos o CGAC, puxemos o chan branco, esta exposición, non hai persoa que non ma lembre. Lembro que te coñecín pola exposición do CGAC porque fora tremendamente espectacular. Por exemplo, este espazo vermello, comunidade en vermello, que montara toda aí un grupo de cápsulas que estaban aí colgando, que eran de persoas que vivían en vermello. Esta, por exemplo, cinco terapias combinables, onde fago tamén unha burbulla azul, donde distintos espazos arquitectónicos de maquetas se iban combinando. Era un pouco no que estaba en ese momento, que esta peza se volveu a expoñer fai como un par de anos, no, o ano pasado, na celebración do 30 aniversario do CGAC. Conto tamén sempre unha anécdota que para un pouco ver o que era para min a creación, arte e vida, que esta exposición se titula MITGA 1932-2020. Entón, MITGA, Módulo Individual de Terapia Galicia, 1932 é un acontecemento na miña familia moi destacado, e 2020 o ano en que eu cumpría 50 anos. Entón, pensaba eu, cando cumpra 50 anos mirarei atrás e verei se realmente o conseguín ou non o conseguín. Pensaba eu en ese 2020. E chegou o 2020, mirei para atrás, e non sei se conseguín máis ou menos ou o que fora, pero eu fui moi feliz. Fun tremendamente feliz. Fixen o que quixen, fun totalmente libre e así foi. Fun totalmente feliz, que ao final é do que se trata. No 2004 estaba traballando con trasplantes baseados na localización de esencias e instintos no ser humano. Conseguín unha beca na Fundación Yado en Nova York con este proxecto. En aquel momento ir á Fundación Yado, sobre todo para os escritores, era como: «Guau, estás en Yado, ostri». A verdade é que non me extraña que o dixeran, porque era un lugar tremendamente máxico, é unha residencia de artistas cunha historia increíble, non? Entón, fixe trasplantes, este cama amarela para trasplantes de suicidio, que traballaba moito co tema do suicidio, centrífuga para fantasías, os trasplantes de fantasía, transplantes de amor, que o amor é o antídoto de todo. Entón, si estaba buscando trasplantar calquer cousa, pois tiña que ter o antídoto. Entón, tiña tamén os meus trasplantes de amor. En 2004, aquí eu co trasplante de beleza, tocado para autorretrato, como unha octoaraña que se comunica por colores, que eu sou moi aficionada á ciencia ficción. Este trasplante de beleza modelo Fellini, cando estuve en Roma, que ca beca da Academia de Roma. E despois xurdiu este proxecto que é superdivertido. <laughs> Estiven en Valdivia, na cidade de Valdivia, en Chile, coincidindo con unha viaxe que fixen acompañando a miña irmá, coñecín o director do museo, estivemos falando e me dixo: "Pois se queres podes facer unha exposición aquí". Eu, encantadísimo de que transformes o espazo e tal, a min encantárame o espazo. Entón, dígolle: "Pois vou intentalo". Pedín unha axuda, alí me fun para Valdivia un mes, levei os elásticos que hai aí, os levei todos metidos na maleta, un montón de material, o resto do material o fun a comprar alí unha tenda con alquilaba un taxi e viña na vaca todo o material, cortábamos bueno, eu dun lado pa outro. E tamén contar a anécdota que mo dixeron o último día dos chistes de galegos, que son moi crueles os chistes de galegos en Chile, non? Entón me dixeron: "Bueno, non sei se sabes o dos chistes de galegos". Eu era unha inxenua, eu con tal de facer as miñas cousas, tampouco fora consciente do tema. Tal. E logo, dice: "Mira, é que son así e tal". E digo: "Non me extraña. Agora entendo por que os taxistas me miraban raro cada vez que lles decía que era galega". Claro, eu iba no taxi, dice: "De onde eres? De Galicia". De Galicia, claro. E me miraban así. De Galicia. Eu sí. Bueno, e non me extraña, claro, me miraban como dicindo: "Mira, un galego con pasta, comprando historias, aquí no taxi", en fin. Pero a verdade é que quedou un proxecto impresionante e tamén se deu unha circunstancia que aí vedes os círculos de conforme se está facendo, estuven facendo a obra, e deuse a casualidade, bueno, dáse de que no Museo de Arte Contemporáneo de Valdivia está nunha costaneira donde hai unha familia de lobos mariños. Entón, traballei con eles durante un mes, e foi maravilloso, porque se movían, iban, viñan, non sei que, me viñan a ver, e tal. Entón esta peza titulábase Amor nas nubes, e ao final acabei titulando Amor nas nubes con lobos. E foi moi divertido, quero dicir, foi un mes maravilloso, a verdade é que sí. Despois, no 2005, non sei que imaxen teño aquí, no, deron unha beca da Academia de Roma. O meu proxecto era, eu considero que a miña estética ten moito que ver co set cinematográfico de Federico Fellini, ca imaxen onírica. Por eso utilizo este tipo de estética máis onírica. Entón, o que eu dixen foi que quería estudiar a Federico Fellini, que Fellini consideraba a Roma o seu apartamento privado e que eu que tiña que visitar o apartamento. Literalmente, eh? Non dixen outra cousa. E me deron unha beca. E alí me fun tamén 6 meses, unha experiencia tamén verdadeiramente increíble de liberdade. Fixen este tocado trasplante de beleza modelo Fellini. No 2007 nace meu fillo, é unha cousa que quero comentar porque me parece que é tremendamente importante. O como marcan os fillos a vida das persoas e sobre todo das mulleres. Ou hai moitas cousas que non entendín ata que outro día unha persoa me comentou, me dice: "Pero ti non sabes que o cerebro da muller cando é nai experimenta cambios a nivel de plasticidade cerebral, novas conexións neuronais, cambios cognitivos e emocionais, etcétera, etcétera". Quero dicir, hai unha modificación cerebral que eu, para min, dá para unha tese doutoral, sinceramente. Entón, agora vou a dar o salto a outro proxecto que tamén redondo. É que todo o mundo decía: "Tes humor que te pisas". Porque presentei o proxecto á beca da CAM, iba de eléctrica en eléctrica, tivera a Endesa, a Fenosa, despois iba para a CAM, entón dicía: "Vas de eléctrica en eléctrica". Era todo como, bueno, moi divertido. Entón presentei o proxecto do frío á calor, da calor ao frío, pasando polo temperado. Entón eu que propoñía? Viaxar de lugares de frío a lugares de calor para experimentar desequilibrio emocional. Entón así facer obras. Entón, claro, me fun Lugo-Oslo, despois a Sao Paulo e Río de Xaneiro, despois baixei a Ushuaia, despois me fun a Túnez ao deserto, volvín a Málaga, a Noruega, a Nordkapp, en inverno, despois me fun a Túnez, outra vez ao deserto e ao sur. Estas son dúas imaxes, eu no azul eléctrico dos glaciares, que era outra das cousas que quería visualizar sí ou sí, porque é unha cor que me parece fascinante, e despois no autobús co quitaneves diante, De viaxe a Nordkapp, que tamén foi unha experiencia alucinante ver todo completamente nevado. A verdade, eu, bueno, yo recomendo a todo o mundo que non vaya nunca en verán a Nordkapp, aínda que é moito máis difícil. Entón, aquí eu no deserto, entón fixen este proxecto que é moi, moi importante na miña traxectoria, que é Angustia Fría e Angustia Quente. Este proxecto representa, pois, todo o proxecto, do frío ao calor, do calor ao frío, xerando desequilibrio emocional. Estas pezas teñen circuitos de calor e circuitos de frío. Unha emite calor e outra emite frío. Entón, outro día comentaba Idoia, falábamos do tema de facer un mesmo as súas pezas, participar na creación e tal. Eu non facía nada, solo diseñaba. Eu tiña, pois, agora mirando hacia atrás, tiña un experto en pintura, outro en fibra de vidrio, outro en modelaxe, metacrilato, electricista. Quero dicir, eu non facía, o único que facía era diseñar e supervisar. A día de hoxe non me apetece nada, nin o fago. A día de hoxe, as obras que fago, a non ser que sexa algo tremendamente complexo, procuro facelo eu. Xa fago outro tipo de obra completamente distinta. Creo que puxen aquí, bueno, aquí vedes a un dos que me traballaba a fibra de vidrio, pois preparando, facendo as cousas de fibra de vidrio, e, bueno, así un pouco por ver realmente a parte sucia do traballo, non? E no 2012 cambio completamente de rexistro e me paso, ai, aos cuestionarios. Diseño o proxecto Percepción Espacial e Cromática en persoas de diferentes culturas e grupos sociais. Entón, aí empeza toda unha... Diseño este cuestionario no que se pregunta, existe... Non sei se vexo ben ou non. Existe algunha cuestión que te preocupe especialmente? Todos somos únicos, en que crees que eres único? E despois, sobre todo, fundamental era esa gama de cores e decir de que cor eran todas estas variables. Eu metía todo en gráficos estadísticos e iba establecendo teorías. Por exemplo, a felicidade non é nin amarelo claro, nin cor carne, o sea, poñía o que non era, a felicidade é amarela, rosa claro. E así fixen un montón de investigación en relación a todo esto da percepción. E vou a contar unha anécdota, a ver se teño aquí a imaxe, aquí está, que no sentido de o que é capaz de facer un pola arte. Eu son capaz de calquer cousa. E fun auténtica inconsciente en moitos casos, porque digamos que pode moito máis a creación que calquera outra cousa, para min. Entón, no ano 2013 me aceptaron nunha residencia no Cairo. Eu traballei sempre e investiguei sempre coa cultura occidental, coa percepción da cultura occidental, e tiña unhas ganas inmensas de mergullarme na cultura árabe. Entón pedín esta residencia para irme ao Cairo e estudar e pasar alí os cuestionarios. Entón, eu tiña o mes de agosto do 2013 e o 3 de xullo do 2013 deuse en Exipto o golpe de Estado de cando se derrocou o exército ao primeiro xefe do Estado elexido democráticamente. Entón, se produciron concentracións, todo o mundo me decía, non te vayas, non te vayas, que non é o momento para irse ao Cairo, non é o momento para irse ao Cairo. E eu dicía, pero eu teño o billete, e ao mellor noutro momento non o teño. E alí me fun. E o 14 de agosto, estando eu alí, se produciu a matanza de Rabá. A verdade foi algo terrible. Na que mataron a 1000 persoas, e o goberno ilexítimo cargou sobre os manifestantes e o Cairo se incendiou completamente, había disturbios por todas partes, era unha situación bastante complexa. En ese momento, isto aconteceu o día 14 de agosto, tiña que tomar a decisión, decía a embaixada, é mellor que se abandone o país. Eu dicía que se me vou non teño os cuestionarios. E non os vou a conseguir. Entón decía eu, bueno, malo será. Malo será. E bueno, podo contar mil anécdotas de todo o que pasou, de todo o que tuven que comer, no sentido de que non había nin comida. Pero bueno, non me arrepinto. Non sei se o teño aquí, no, a ver, aquí está, no Cairo. O agora no Cairo, como podedes ver, en Lugo en ningún caso é gris, e no Cairo agora naquel momento era totalmente gris. Quero dicir que algo estaba aí que eu podía ir latexando. Bueno, estaba aquí ca felicidade. Pois, despois, bueno, o agora en Lugo, o corazón en Lugo, en México, o Cairo, como é a preferencia os árabes polo corazón branco. Bueno, toda unha serie de investigación que fixen e que me parece moi interesante. Despois tiven a gran sorte de poder ir aos campamentos saharauis do Tinduf e pasar alí os cuestionarios, porque eu iba cos cuestionarios <laughs> a todas partes, cuestionario, cuestionario, por favor, pásame cuestionarios. E tiven a oportunidade e obtuven tamén datos verdadeiramente moi interesantes. No 2015 fixen outra residencia artística na cidade do Cairo, perdón, na cidade de México, e alí tamén traballei coa cultura mexicana. Me parecía tamén moi interesante porque eu adoro a cor, México é o país da cor, entón claro, eu tiña que ir sí ou sí. E tamén alá me fun, todo o mundo me decía, pero é que unha muller en México, non sei que, tal, bueno, cometín algunha que outra imprudencia máis, pero bueno, alí estiven e puiden facer tamén o meu proxecto e iniciei un dos meus proxectos, un dos mellores proxectos que fixen, que é a maxia do colibrí, seis casos desesperados, que volvo a presentar. Entón, fixen tamén, non sei, aquí. Despois xurdiu tamén este proxecto que fixen en Lugo, que é a percepción cromática en mulleres de diferentes grupos culturais e sociais da cidade de Lugo. Aquí tiven a oportunidade de entrevistar a mulleres xitanas, mulleres árabes que vivían na cidade de Lugo, mulleres vítimas de violencia. Aquí, este cuestionario foi o que pasei. E, por exemplo, a cor preferida, bueno, ahora o vedes aí. E tiven a oportunidade de entrevistar en grupos sociais mulleres con cancro xinecolóxico. En aquel momento estaba eu pasando polo meu cancro de mama, entón me parecía moi acaído, mulleres vítimas de violencia. E agora vou a comentar unha cousa para pedir un pouco de colaboración, porque non o dou conseguido. Quero incorporar ao grupo de grupos sociais de mulleres, quero incorporar mulleres con depresión. E me está costando moitísimo conseguir os cuestionarios de mulleres diagnosticadas de depresión. Entón, eu, en total confidencialidade, por suposto, a persoa que responda ao cuestionario, lle fago unha valoración como as que fago eu e tería unha obra miña, quero dicir. Se a xente se anima, a cambio tería unha obra de arte. Necesito conseguir 20 mulleres diagnosticadas de depresión. Entón, aquí vedes, por exemplo, a cor preferida en Lugo, a cor preferida está estudiada na cultura occidental, é o azul ese, o CZ12, está estudiada que é esa cor preferida de todo o mundo. Eu, de todas formas, coñezo moitísimos estudos. O que pasa é que eu procuro olvidalos, procuro esquecelos porque senón me inflúen, e non quero que me inflúan. Por eso, cando se sabe demasiado, non é bon. Entón, vemos como, por exemplo, en Lugo, na cultura galega, a cor preferida é a azul. Na cultura xitana, por exemplo, se vai máis hacia o vermello, na cultura árabe tira máis hacia o branco, e despois as vítimas de violencia, o azul, e dáse unha cuestión interesante nas mulleres con cancro xinecolóxico, que hai unha tendencia importante cara ao verde, en todas as variables, por exemplo. E agora me falta mulleres con depresión para completar o cadradiño que está aí, que levo intentando durante anos, pero me está resultando moi complexo. de conseguir. Fixen tamén un proxecto que aquí non teño imaxes, pero é supercomplexo, que o podedes ver tamén en internet, que é o proxecto Todos somos únicos, que o fixen cos alumnos do campus universitario de Ourense, pasándolles cuestionarios, facendo valoracións da súa personalidade. Era moi interesante porque lles decía que podían seguir contactando conmigo, entón contactaban conmigo, lles facía unha valoración persoal, eles me respondían si estaban de acordo ou non, si lles parecía que era atinada, decían que sí, eu lles facía, pois mira, por que non cambias esta cor por esta? E así seguro que modificas esta parte do agora ou esta parte dos estudos, ou, bueno, hai unha especie de diálogo que resultou moi interesante e saíron obras, a verdade é que moi interesantes no sentido dese diálogo, desa obra para dende os outros, porque eu tamén sempre digo que traballei todo o que trasplantei e todo o que fixen o fixen dende min. Entón chegou un momento con este proxecto da percepción cromática empecé a interesarme polos outros. Eu digo que fixen arte confesional ata ese momento, entón a partir de agora co que traballo cas confesións dos outros. Entón, ese proxecto foi moi complexo, pero a verdade é que tremendamente satisfactorio, porque se involucraron moitísimo, aprendemos un montón de cousas e, sobre todo, que funcionaba, os alumnos me contestaban, sí, pois tes razón, pois mira, non o pensara, e tal, e bueno, foi gratificante pensar que podes atinar en algo que pode servir para algo. En que se concreta todo eso? Porque que tipo de obra é? Porque tamén é unha pregunta, que tipo de obra é eso? Nada, é un documento, simplemente. A obra é un documento donde aparece recollida toda esa información. Como vou de tempo? Cuánto me queda? Porque es que nos encanta escoitar. Ah, vale, pois entón, nada, porque eu non quería tampouco pasarme. Entón agora traio tres proxectos, xa un pouco para por si me pasaba de tempo ou que fora e tal, que vos quero contar, nos que estou traballando, nun no que estou traballando na actualidade, outro no que traballei, e outro que se expón agora, que vos traía aí uns folletos. Bueno, cando eu estuve por primeira vez no Cairo en 2005, nun viaxe turístico, estive na cidade dos mortos no Cairo. E quedei tan impresionada que outro dos meus obxectivos de viaxar á cidade do Cairo era volver á cidade dos mortos. Pero claro, a cidade dos mortos é un lugar moi perigoso. De feito, si tú desapareces na cidade dos mortos, ninguén volve a saber de ti. Olvídate. Eso é o que me dicía o taxista. Pero tiña toda a razón. Realmente un occidental na cidade dos mortos, un lugar superpobre, un lugar donde viven millóis e millóis de persoas, un occidental que desapareza na cidade dos mortos, está claro que non volve a aparecer. Pero eu insistía en que quería ir á cidade dos mortos e visitar unha casa tumba na cidade dos mortos. Entonces alí me fun, contratei a un taxista e a un guía, e lle dixen que me buscara unha casa na cidade dos mortos. Este é o ambiente do patio, ahora vos vou enseñar o plano para que ensínovos o plano. Este é a tumba a casa, porque aquí está o panteón na parte de atrás, e na parte de diante está a vivenda, porque nos panteóns acompañan ao morto, creo que son 40 días, e van a facer visitas ao morto, e se quedan a vivir alí, teñen cociña, sanitarios, o sea, quero dicir, está acondicionado para vivir. Entón, cando a familia do panteón non o utiliza, llo aluga ou vive nel unha familia que vive na cidade dos mortos. Entón, cando veñen a visitalos, cando ven a familia a visitar os seus mortos, teñen que saír e deixar a casa para eles. Entón, é un sitio tremendamente pobre. De feito, visitei favelas, visitei moitos sitios, pero quizás o lugar máis pobre que visitei foi esta cidade dos mortos. Sobre todo por unha cuestión que me dixo. Precisamente o home desta casa da cidade dos mortos, que eles tamén teñen dignidade e que están cansados de que vayan os occidentais a facerse fotos na cidade dos mortos para despois sacar en internet dicindo que mira como viven, que viven cos mortos. Entón, en este proxecto, porque claro, teño o plano, e diredes, onde sacou esta o plano? <laughs> Porque non existe, ese plano non existe, desas tumbas non existe. Entón eu, o que fixen foi un primeiro día a esta casa, entrei pagando. Lles dixe, podo visitar a casa? Sí, son turista, pago, sin problema. Entón fixen fotos, fixen debuxos, teño un montón de documentación e tal, e cheguei outra vez á miña casa no Cairo, fixen o croquis, máis ou menos de como era, e tal, porque me interesaba moitísimo para despois eu traballar, e dime conta que me faltaban datos, mogollón de datos, e digo, pois teño que volver á casa. E quen encontra a casa? Entre millóns e millóns de habitantes. E alí me fun co mismo guía e co mismo chofer, e tivemos sorte, encontramos a casa. Entón, entramos á casa. E eu xa entrei con familiaridade, pensei que, digo, bueno, xa estuven aquí, supoño que non pasa nada. E tal, entón, lles ofrecín diñeiro, como a outra vez. E foi entón cando veu o señor da casa e me dice, no, o que vos dixen, temos unha dignidade, non é cuestión de diñeiro. Podes facer o que queiras no panteón, sacar as fotos que queiras e o que sea, pero o que é a nosa familia, non. Non saques fotos. E díxenlle, vale, pero eu decía ao guía, pero explícalle, por favor, que é un proxecto artístico, que non hai mala intención, lle explicaba, pero eu entendo. E despois outra cuestión que me comentou o guía cando nos fomos foi que, claro, por que un occidental volve a unha mesma casa na cidade dos mortos? Os veciños. Quero dicir, todo ten un porqué e sobre todo tamén por que volve un occidental a unha casa na cidade dos mortos? Que interés pode ter en volver un occidental? Por eso tampouco o señor da casa quería que estivera alí. Entón, fixen todo o croquis, todo, preparei todo e tal, e cheguei aquí a Galicia, contactei cun arquitecto e dixen, sácame os planos, por favor, <laughs> necesito ter os planos, e dinlle as medidas dos croquis que puiden eu máis ou menos ir sacando, ir facendo e tal, e o fixo, este é o plano da casa da cidade dos mortos, aparece a cociña, aparecen as camas. Entón o proxecto que estou facendo é ir a dormir a ese lugar. Entón, o proxecto é unha persoa viaxa ao Cairo, que queira facer o ir aí. Viaxa ao Cairo e decide ir a dormir a esta casa para ver realmente que soños se producen en esta casa. Lévase unha cama e se coloca en distintos puntos da casa, dependendo de si queres dormir na zona dos vivos ou na zona dos mortos. Entón, vaise durante varios días, se durme na casa, se volve outra vez, se está no hotel, se decide si se volve a dormir á casa ou se durme unha noite no hotel, se van sacando todos os datos do que se vai soñando, a ver si verdadeiramente se atreve a ir a dormir cos mortos. Bueno, toda unha serie de todo un proceso complicado. O diseño da cama, como vai ser a cama da persoa que durma aí, porque pode ter a necesidade de ir ao baño, hai o diseño dunha cama específica que poida ser facilmente trasladable e que poida chegar realmente á cidade dos mortos metida nun taxi e tal, todo é ficción, claro que claro está. <laughs> Todo é ficción, non se pode facer. O que pasa é que eu me estou inventando a ficción toda que estou facendo nun proxecto, facendo toda esa ficción. Parece increíble, hoy todo se pode facer, podes ir a calquera sitio, hai experiencias de todo tipo, pero probablemente é moi difícil que poidas ir a dormir a esta casa. Por todas as circunstancias que contei da cidade dos mortos, etcétera, etcétera, e tal, e eu sentín unha atracción tal por esta casa que non me quería ir, non sei por qué. Non sei por qué, non sei se me recordou esta colcha, que é a mesma que tiña eu cando era pequena en Galicia. Non sei se que foi esa colcha, si que foi, que eu non me quería ir, eu estaba alí tan contenta. Yo chofer, yo o taxista, yo o intérprete, bueno, tal, que nos temos que ir, e eu, pero que nos temos que ir. Este é o proxecto no que estou traballando, levo traballando moitísimo tempo, dende o ano 2013. Estou escribindo as historias, o sea, digamos que o proxecto é todo o relato. Existe o diseño da cama, existe todo, o único que non existe é realmente, o sea, que sexa real, é todo ficción. E bueno, esta foi a miña experiencia na Cidade dos Mortos. Tamén vos conto todo isto para que vexades como é a miña liña de traballo actual, que é unha liña de traballo como con moitas capas. Quero dicir, pode ser a capa totalmente estética e visual, podes profundizar un pouco máis e ver que ten unha base conceptual, pode ser que conceptualmente che dé un pouco máis de curiosidade e profundices un pouco máis, pode que realmente tú queiras entrar e ser un dos outros. Este é o tipo de traballo que me interesa, é no que estou traballando na actualidade. O seguinte proxecto do que vos quero falar é este, A maxia do colibrí, 6 casos desesperados. A ver se están aquí. Bueno, esta é a Casa da Cidade dos Mortos, A maxia do colibrí, 6 casos desesperados. Cando estuve en México, descubrín a maxia do colibrí. O colibrí é o amuleto máis potente de amor que existe na maxia mexicana. De feito, bueno, é así a nivel da tradición. Os colibrís síguense usando na actualidade, os podes mercar no mercado de Sonora, vas alí e mercas un colibrí. E os utilizan moitísimo agora para os amarres. Sempre se utilizaron para os amarres amorosos, e agora se siguen utilizando moitísimo, a xente os sigue utilizando para cuestións de amarre na actualidade. E hai unha gran preocupación pola gran explotación que hai dos colibrís, que en algunhas pois, poden chegar a desaparecer por intereses occidentales ou orientales ou de que sexa de cazarte un colibrí para ter realmente a maxia, non? Entón, eu ideei este proxecto que é A maxia do colibrí, 6 casos desesperados, que é a historia dunha psicóloga occidental a que se lle suicida un paciente. Entón, consciente das limitacións da súa ciencia occidental, decide deixar por unha temporada a consulta e irse a México. Entón, en México coñece a un chamán, un rapaz novo de 28 anos. É importante ese dato porque coñecín eu tamén a un chamán e non era unha persoa maior, quero dicir. Entón, é interesante. Entón, fálalle da maxia do colibrí a esta psicóloga e ven como a través dos colibríns de diferentes cores poden axudar a diferentes pacientes que ela ten en Occidente. Pero claro, o colibrí en ningún caso se pode mercar. Ten que decidir o chamán si o prepara ou non para entregar. Non se pode mercar o colibrí. Ninguén que queira o pode mercar. A pesar de todo eso, lle puxen un precio, todo ten un precio, e ao final de cada historia todo o mundo tivo que pagar algo, porque unha das cousas que sí que poñía como condición a psicóloga é que, claro, que o chamán era a súa profesión, entón tiña que ter unha recompensa económica, unha mínima recompensa, según ela tamén cobraba polas súas sesións, pois o chamán tamén podía cobrar polas súas sesións e tal. Tamén aparece a historia do cazador, como se ten que cazar o colibrí, porque claro, tamén se explica que o colibrí debe ser cazado sin ter ningún tipo de susto, porque senón a maxia pode ser contraria. En vez de ser maxia positiva, pode ser maxia negativa. E o que decide matar o colibrí ten que ser tamén consciente de que eso pode pasar. Entón, os caza, hai un cazador específico que os mata cunha bala de chumbo no corazón, dun xeito fulminante. Entón, eses ten que ser a forma de que morra o colibrí. Non pode ser de outro xeito. Entón, o chamán solo embalsama e prepara o colibrí que está matado dese xeito, porque tampouco, o sea, quere que a maxia siga intacta. Despois, hai colibríns de distintas cores, aquí vai a miña licencia cromática. <laughs> Entón, cada cor, non sei onde a teño anotada, pero se non vou colibrí por colibrí. Está o colibrí vermello, que é o máis potente amuleto de amor que existe. Non é, o sea, é para a enfermidade do amor, para a limerencia, se chama. É para curar un amor obsesivo e insán. Entón é a historia dun home que ten a enfermidade do amor. Entón a psicóloga lle propón si mata ou no a un colibrí para librarse da enfermidade do amor, e ten que tomar a decisión. Entón, aí está toda a historia de como toman a decisión, por que toman a decisión. E aquí vou contar unha anécdota que hilvana con todo o que digo do que é capaz un artista de facer pola creación. O sea, eu calquer cousa. Cando estaba en México, estaba con un amigo meu artista, entón estaba traballando no colibrí vermello este, porque isto é todo ficción, claro, eh? Estaba traballando no colibrí vermello, e entón lle dixen, tú matarías un colibrí? E tal, me dice, que va? Eu no. En serio non matarías un colibrí vermello polo amor? Me dice, no. E un amarillo pola arte? Dice, ai, nese caso sí. E digo, mira tú que eres, eh? O sea, que eres capaz, como a min, de calquer cousa pola arte, eh? Entón, o amarelo é o potenciador do intelecto. Entón, claro, as persoas que nacen cun gran potencial creativo, pero que é tremendamente doloroso ser capaz de presentar todo ese potencial creativo. Entón hai un diálogo entre o que se gana, o que se perde, e todas esas cousas, non? Está o colibrí carne, librarse do medo á fealdade, o colibrí branco, librarse da presenza da morte, non é que te vayas o sea, que non vayas a morrer, pero é esa presenza que te acompaña sempre, sobre todo, na miña historia, é a historia do cancro, porque, digamos, tes cancro, e no, e eu creo que se che sitúa como un cristal ou algo como a uns milímetros da cabeza. Está sempre aí. Está aí situado, non? E sigue contigo durante moito tempo. E iso é horrible, é tremendamente desgastante e non vale para nada. Entón, digamos que o colibrí branco permitiría librarse desa sensación e poder ter unha vida, por lo menos, tranquila e disfrutala. E despois o negro, que é recuperar o desexo de vivir, que é librarse do instinto suicida. Eu traballei tamén moitísimo cos temas do trasplante de suicidio. E despois o azul, librarse da ansiedade. Creo que están aquí todos. O amarelo, o azul. Estos, os colibríns non existen, quero dicir. Un colibrí morto é un paxaro morto. Eu os vin, solo ten por aquí un pouco o brillo este que teñen da luminiscencia. É un paxaro morto. Pero unha das cousas que fai o chamán cos colibrís é embalsamalos de xeito que conserven a súa beleza. É un respeto que quere dar hacia os colibrís, que pervivan fermosos tal e como son en vida. Entón, o que decide matar o colibrí ou non, ten que levalo consigo, é custodio do colibrí, bueno, non vos desgrano toda a historia porque entón, nas capas dos proxectos está, por exemplo, para expoñelo, claro, un proxecto tan perceptivo e tan potente necesita un lugar específico para ser visualizado, un potenciador de percepción. Entonces, diseñei este habitáculo, esta cápsula, para que a persoa que fose a disfrutar da maxia do colibrí o puidese facer intimamente. Está o colibrí protexido na cápsula e o caderno que está ao lado é a historia de cada colibrí. Entón a persoa iba aí a leelos e aí estaba. Decíame que eu quero os textos e digo, espera que se publique. <laughs> Agora están publicados, quero decir. E neste proxecto está practicamente a miña vida. Quero dicir, todo o mundo me di, sobre todo o comisario me decía que era moi xenerosa contando todo isto, e digo, e total eu pa que quero, pa compartilo, é que non, o sea, non hai absolutamente ningún problema. Ben, e agora vos vou a falar do último proxecto que está ahora exposto no... Podes darlles tú un a cada un? Sí. Que é A pel do museo, a coleccionista de cores da pel. Eu si me alargo moito xa cortamos, eh? Vosotros diredes. Eu non teño ni idea nin de que hora é. <laughs> Pois mira, son as 7:30 e estamos encantados escoitándote. Pois si queréis, vos presento este proxecto. Sí, por favor, preséntanoslo. <laughs> Ahora que nos trouxeches o folleto, témolo que ver. Ai, espera, caeu o... Ai, o de dentro. Sí, pois vou a coller eu o... A ver. Ten dentro un folleto, que é folleto que forma parte da obra. Pois a pel do museo, a coleccionista de cores da pel, me propuxeron no Museo de Pontevedra facer unha intervención na colección. Entón, claro, tiña que decidir que intervención facer, que foi un dos proxectos máis difíciles aos que me enfrentei, o recoñezo, porque non é fácil enfrentarse, facer fronte a obras excepcionais sen destruílas ou facerlles dano. Eu, en ningún caso, o único que quería era potencialas e darlles moitísimo máis valor. Tamén hai unha constante no meu, últimamente nestos anos, que é que me interesa moito a historia galega do século XX, dos anos antes de Atlántica, os rexionalistas e os renovadores, que penso que son uns artistas totalmente descoñecidos, moi descoñecidos en Galicia para a población en xeral, que é a nosa historia, son artistas maravillosos. Entón, digamos que este proxecto é tamén como un cariño son todos artistas galegos, bueno, estes dous son anónimo, creo que non sei se son galegos ou non, son do século XVIII, son todos artistas galegos. Bueno, empezo por partes, porque senón ten tantas peles o proxecto que me lío e mo lo conto mal. Bueno, entón, a coleccionista de cores da pel é a historia dunha muller que sempre tivo obsesión polas cores da pel. Entón, consciente de que é moi difícil conseguir a cor viva, da pel viva, pensou que nos cadros, na pel dos cadros, se encontraban xa cores maravillosas porque o propio artista que as pintou ou que as esculpiu xa tuvo que tomar a decisión de que cor utilizar. Entón, xa é algo maravilloso, algo único. Entón, que fai a coleccionista? Contrata a un copista. E o copista, un experto en pinturas, vai e saca nestos tubos a cor exacta do que hai na obra. Por exemplo, ese é pel de anxo, meixela de anxo. E o copista dá estas fórmulas que están aquí, vedes que hai unha serie de fórmulas. O copista saca as fórmulas, entrégallas á coleccionista, por suposto, e sácas en pintura plástica, de xeito que calquera persoa que queira conseguir esta cor, ten que ir a unha tenda de pinturas, decirlle como a ten que formular, e a consigue. Digamos que o proceso do copista foi complicadísimo. Non trouxe ningunha imaxe, vaya por Dios. É que eu non me quería estenderme, sí, pero ahora ao mellor unha imaxe do copista, porque, claro, estuvo facendo como con mililitros, o sea, aí mesturando todo, medindo, mirando e tal, para conseguir realmente a cor exacta. Eso é complicadísimo. Por qué? Porque depende da iluminación que teña o bote, depende da propia atmósfera na que está ese bote. Era complicadísimo. Eu fíxol unha persoa experto en pinturas co que levo traballando dende que empecei. Cando lle dixen, crees que eres capaz de facer isto? Dice, sí. E eu, estás seguro? E dice, sí, sí, sí. Eu preguntáballe cada pouco tempo, pasaban 15 días. No, pero mira, tiña que ser así, así, cunha fórmula e tal, tiñas que dar a fórmula, que sí, que sí, que sí, que sí. Ata que digo, tamén como non o consiga, a caguei totalmente, <laughs> porque é a maxia da obra. Pero eu confiaba plenamente nel, sempre me fixo todas as miñas pinturas e atinou sempre 100%. Entón, sabía que iba a ser exacto. Entón, claro, todo esto. Todos estos botes de pintura enfrente das obras, que fan? Potencian moitísimo a obra. Porque te leva, por exemplo, neste caso, é un home rural galego, entón é pel de home rural galego, pel de meixela de home rural galego e pel de man de home rural galego. E así ata 25 tonos de pel. Hai pel de anxo, bueno, as tedes aí todas. Pel de nena, pel de muller, pel de home, pel negra triste, por exemplo está o cuadro de Maruja Mallo, Cabeza de muller negra, que tamén sacar as cores foi excelente, foi a verdade como unha maxia increíble. Despois, pel de granito, pel de alabastro, bueno, toda unha serie de peles das que hai fórmulas, que eso tamén responde a unha obsesión miña, xa dende o principio da miña obra, se volvemos ao principio de todo, de controlalo todo, de ser capaz de dar forma ás emocións e ser capaz de controlalas e de telas controladas, que foi o que fixen no primeiro debuxo que vos presentei. No primeiro foi meter a natureza dentro dun cuarto para tela controlada. E bueno, ata aquí cheguei, porque xa non sei se vos aburro, si. Non, pero bueno. Bueno, ah. Nada, que moitísimas grazas, Mónica. Non nos aburres para nada, eu creo que nos tes totalmente engaiolados. Así que moitísimas grazas por compartir con nós pois, todas estas obras que a mí me parecen maravillosas. A continuación, pois se alguén quere facer algunha pregunta, a min ocórrenseme millóns, pero deixo a palabra se alguén quere levantar a man e preguntar algo. Se non vou preguntar eu. Bueno, a min, cando bueno, me mergullei na túa obra, na túa vida, quedoume claro, bueno, non me quedou moi claro, non entendía moi ben que era eso de artista medium, que vin por aí, non? Pero claro, eu creo que despois de escoitarte xa sí que sei por qué é unha maneira de describirte, non? Que eres como un artista medium. Claro, eu o que quero é traballar co outro. Co outra persoa. Entón ser o medium para realmente conseguir cousas para esa outra persoa. Ser eu útil. Eu tamén che quería preguntar, Mónica, pola obra dos colibríns, porque me deixou bastante fascinada, si hai algún sitio onde se poida contemplar agora mesmo. No, expúxose no ano 2020 no Museo Marco de Vigo e non, no, agora non está exposta. Merecía a pena ver os colibríns, porque os fixen eu a man, plumita por plumita, pluma por pluma, fixen tres versións ata chegar ao, bueno, teñen máis traballo. En aquel momento estaba miña nai comigo e decía, pero non te aburres de poñer plumas? Ai, Dios mío, cuánta pluma. Había plumas por todas partes. Porque eu os iba facendo aos poucos alí na casa e tal, bueno, estamos hasta as narices das plumas, porque había plumas por todas partes, plumas de todas as cores. Están feitos á man, e como obxecto merecen a pena, a verdade, eh? Merecen a pena. Sí, a verdade é que me pareceu moi interesante. E o libro está dispoñible Sí, para... pódese mercar no Marco, no Museo Marco de Vigo. Vale, porque me pareceu tamén moi fascinante. E nada, tamén che quería preguntar pola obra última tamén das que falabas, coa que tes como en perspectiva, a da cidade dos mortos do Cairo, que tamén eu descoñecía a existencia desta cidade, teño que dicilo, e bueno, me pareceu moi interesante e eu quería saber si estaba pensada para facer nalgures, si toda esa experiencia que estabas deseñando na túa cabeza de alguén que vaia e que experimente eso, como vas materializar, si vai ser totalmente ficción ou queres facer algo físico. Digamos que a teoría está elaborada. Agora intentei expoñelo en varios lugares porque existiría a cama e existiría a maqueta e despois os textos. Pero claro, hai que conseguir expor todo eso. En canto que consiga un lugar que lle interese o proxecto, pois se fará. Eu prácticamente non teño todas as historias escritas, pero bueno, é ficción, pero a mí encantaríame poder ir a pasar aí unha noite, ou non sei, non sei. Si algo tería que te atrapou deste xeito. Eu penso que foi esa colcha, esa que me recordou, non vos recorda as colchas de aquí? Sí. Eu creo que foi esa, as sobrecamas, eso, a sobrecama de aquí. Eu penso que foi eso. Eu sentínme, tiñan unha gaioliña así con tres pitas, o lembro perfectamente, tiñan un tendal ca roupiña alí colgada e tal. A min era un patio interior, a min non sei, era moi pobre, pero a min resultaba moi atractivo. Non sei se é que me recordaba, non sei, vou dicir unha barbaridade tremenda, pero me recordaba un pouco a miña infancia, que non era así de pobre para nada, non tiña nada que ver. Pero non sei por qué sentín como unha especie de atracción. E penso que foi esa sobrecama. E as pitas na gaiola, e velos alí, bueno, non sei. Seguramente fora Entón, iso. en canto que alguén se anime a facer o proxecto, pois se fará. Está aí esperando. Pois estaremos agardando pendentes para velo, porque nos parece tamén, a mí me parece un proxecto tamén moi interesante. Idoia? Nada, como fai 15 días tamén me fixo Mónica unha pregunta difícil ademais, eu creo que hoxe, non sei, eu vouche preguntar algo máis sinxelo. Bueno, primeiro de todo eso, que eu tamén escoitando, vamos, a túa traxectoria, a túa vida, o que vexo é que fuches unha aventureira, non? Naquela época, imagino que viaxar a Nueva York foi como, vamos, ahora sería como moito máis fácil, non? Eu, vamos, creo que fai, o sea, non había ni internet, non? Ni teléfono, no. Claro, o sea, imagínate, non? Bueno, non sei se falabas inglés ou non, pero eu creo que foi, non? Esa aventura aí. Foi aí tamén temín pola miña vida, claro. Outra vez. Sí, é que De feito, puiden haber desaparecido tamén, eh? Pero bueno, no. Sigue ca pregunta. Pero es, a pregunta é simplemente si tuveses que elexir unha cor, o sea, con cal te quedarías ou con cal ti te identificas ou non Co amarelo. sei. Amarelo. Amarelo. Para min o amarelo é a máxima luz, a enerxía, a potencia, é a miña cor preferida. Non quero dicir que eu sexa eso, eh? Porque non teño todas esas calidades, por desgracia. Pero o amarelo paréceme unha cor, además é a cor da loucura, é a cor do exceso, o sea, e ten aí ten unha potencia que tampouco asoballa, como pode ser o laranxa, que é moito máis, ao mellor, é máis tranquilo o amarelo. Vale. Pois o de internet e o teléfono. Claro, no, en Nova York, eu cheguei, collín un taxi, e reservei, claro, eu aquí non tiña como buscar un sitio onde quedarme. Entón, reservei nunha YMCA, sabedes, esas medio cristianas, medio non sei que, tal. Pois alí aparecín, na calle 23, nunha YMCA. E cheguei alí ca maleta, alí cheguei, aquelo era cutre no, o seguinte. Ai, pegábanse os pés ao chan do sucio que estaba todo. E o baño non me quero nin acordar. Entón cheguei e digo, teño que chamar a miña nai para dicirlle que cheguei. Entón fun a comprar unha tarxeta de teléfono para chamala e dicirlle, mamá, cheguei, porque, en fin. Entón, eu iba ca miña tarxeta, e eu aquí estábamos acostumbrados a meter a tarxeta. Non se metía a tarxeta no teléfono, era desde sempre. E eu cheguei alí e veña a buscar por un lado, por outro, a ver onde tiña para meter a tarxeta. E eu, e uns chicos así negros e tal, que estaban alí, ja, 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 e eu fatal, porque digo, pero por onde coño meto a tarxeta? Eu que quero chamar a miña nai para dicirlle que sobrevivín, que cheguei e tal. Hasta que me explican, no, tes que teclear uns números, esta tarxeta non vai por metela na cabina. E alí me puxen eu a teclear os números, non sei como, conseguín falar con miña nai e xin cheguei. Por eso que, buf, esa viaxe a Nova York foi un pouco. Aí na YMCA había xente perigosa, había mendigos, empezoume a perseguir unha persoa, bueno, foi un pouco, a ver, perigoso, sí. Pero bueno, aquí estou. Bueno, pois hola, a ver, eu vou facer unha pregunta tamén. A das cores casi non sei se preguntala porque, xa, era máis xenérica, que significaba para ti a cor, pero realmente algo moi importante polo que nos contaches, e xa sabemos que ademais pola pregunta de Idoia que é o amarelo, así que prescindo da primeira pregunta e vou á segunda, porque, bueno, é certo que eu tal como eu o vexo, que hai unha, por suposto, unha fondura, unha profundidade no que ti indagas, no que traballas, pero en todo isto, no, ou nalgunha cousa, sí que me pareceu tamén, bueno, vin algún trazo de humor tamén, non sei que importancia ten o humor na túa obra, si ten algunha ou é unha percepción equivocada totalmente miña, porque tamén pode ser incluso polo rictus serio que che vexo sin coñecerte moito, ou outro día me levei esa idea, hoxe estaba vendo outra cousa, se o humor ten algún papel na túa obra ou esa pregunta non procede en absoluto e déjame en paz. é unha pregunta ben graciosa, che digo de verdad. Porque ademais de sufrimento que o hai en moitas cousas. Sí, pero sí que hai humor, sí. O pero eu penso, eu detectei algo de humor. Si pode ser eso. Mira, eu non teño sentido do humor, é un dos meus grandes problemas, e me trae moita tal. Entón, no mundo da arte teño fama de ser seria, no, o seguinte. Sabes, de ser a típica persona super seria. E dice, pero que seria eres? É que o que queres? Que me ría? E tal. Entón, en min, por lóxica, non debe de haber ningún tipo de humor, porque xa che digo, non teño sentido do humor, non son super seria, todo mo tomo en serio e tal, pero sin embargo, penso que teño tamén a miña chispita de un pouco de gracia, sí, quizás sí, pero xa che digo, se lle preguntas a alguén do mundo da arte, Mónica. Home, non sei, o da todo da cidade dos mortos, realmente pareceume bastante sin desde el respeto. Pareceume humor, que había un humor aí, non tamén. Ademais de tanta búsqueda e demais. Sí. Non sei, pareceume bastante divertido construir todo eso, ficcionalo ou incluso dos colibrís. Non, e dices ao final, no, realmente isto non se pode facer. O sexa. No. A ver, eu son no, moi feliz. Di que é ficción, pero no, bueno, no que pero non o feito de facer esa ficción, a mí paréceme humorístico. Que sí que se fará. Pero bueno, ir á cidade dos mortos dormir non se pode ir. Xa, xa. De vivo, no, como en San Andrés de Teixido, sí. no? De morto igual. De morto igual, sí, claro que podes ir. Pois eu o que pode haber de humor en min é que a arte me fai inmensamente feliz. Entón, eu penso que iso é o que se ve no traballo, que o disfruto tantísimo que o humor ou a alegría ou tal pode estar aí. Pero pois eu xa che digo, o sentido do humor, son moi seria. Todo o mundo me dice, pero rite un pouco, muller, rite un pouco, sempre sale seria, sempre sale seria. E tal, e xa che digo, teño fama, outro día, precisamente na inauguración desta exposición, non sei quen comentou, é que tú eres moi seria. E dígolle eu, en serio? E dice, sí, e tes unha fama. Eu quedei e me digo, como que fama? E dice, sí, todo o mundo dice que eres seria, no, o seguinte. Eu digo, bueno, pois ala, pero bueno, tamén teño sentido do humor. Agradézocho. Hola. Hola. Mónica. Eu quería facer unha observación que me chamou moito a atención. Os dous primeiros cadros que nos amosaches, que dixeches que era o primeiro que fixeches, despois de todas esas experiencias escolares e todos esos premios e demais, eses dous. A min impresionáronme moitísimo. Ademais decías que querías meter a natureza dentro de e que representan a casa rural, da aldea, etcétera, etcétera, non? Impresionáronme tanto que no resto da túa exposición, non nas palabras, sino no que ibas colgando aí, iba tratando de ver si aparecía algo de novo parecido a eso, non? Eu xa sei que os pintores e os artistas en xeral tedes épocas, tedes ciclos, tedes búsqueda, e entonces se vai variando. No transcurso da exposición había unhas creo que lle chamaches burbulla azul ou algo así, que tamén empezaban, tiñan algo que ver con estas algunhas figuras geométricas. Claro, todo veu tan seguido que teño aquí unha mesturanza na cabeza. A miña pregunta é, a evolución ten que ser lineal sempre escapando cara adiante ou eso pode reaparecer algunha vez na túa obra? Botas de menos esa fermosura, porque pa min esos dous cuadros son... Tamén che quería preguntar as dimensións. No, son uns gravados así, eh? Así. Pequerrechiños. De acordo, era solo eso. Esta é a mellor obra que fixen na miña vida. Logo teño bon gusto. Tiña 23 anos, é unha obra totalmente libre, expresión total, ten o amarelo, son cuartos de loucura. Eu penso que eu, dende logo, si teño que elexir unha obra miña que me represente, elexiría estos tres. Estes dous e este. Sí. E despois lineal, non sei, eu penso que a miña obra maniféstase de distintas estéticas, pero eu penso que é lineal. O sea, bueno, que va sobre os mesmos temas, o sea, tal. Podo cambiar de rexistro, pero... Bueno. Consideras que hai unha continuidade, como un relato progresivo? Sí, eu penso que hai un relato progresivo e que sempre te volve a traer ao principio. Como vincularías o humor suposto ou real e a felicidade imensa que disfrutas, vamos, que gozas sendo artista, coa cidade dos mortos e eses dous cadros, ou tres, que consideras que son a túa obra preferida? Non quero meterte un lío, podes non contestar. Mira a camiña que hai no de arriba de todo. Unha camiña vermella con un sarpullido verde. Sí. Pois ao mellor é a mesma cama que a cidade dos mortos, eu que sei. Claro. Pode ser. Claro, aí está, aí está. Está aquí mellor é a mesma sobrecama. Hai tantas cousas aquí. Vale, gracias. Nada, a ti. Para min xa contestaches. Alguén quere este tapete? Bueno, pois se ninguén quere este trebello, pois eu sí que vou no tomar para agradecerlle novamente a Mónica o ternos transportado durante esta tarde pois ao seu mundo artístico, de verdad que nos deixou engaioladas, e bueno, a todas as relatoras que estiveron anteriormente connosco, tamén darlles as grazas e como non a Alba, pois por facer o traballo de reunilas a todas. Así que moitísimas grazas a todos e a todas. Recordo tamén a miña compañeira María e ao meu compañeiro Xavi nos medios técnicos, porque sen eles esto tampouco sería posible, e como non a todas as persoas participantes, pois ben sexa aquí presencialmente e tamén pois nas súas casas. Así que moitas grazas e esperamos volver a ter algún proxecto tan fermoso como este en vindeiros anos. Vou dicir unha última cousa. Vou dicir unha última cousa. A cousa para min que máis feliz me fai como artista é que o espectador disfrute do meu traballo. Non busco grandes cousas. Eu simplemente, si o espectador disfruta do meu traballo, para min é o máximo. Non o Eso sei, mesmo. pero eu o teño claro. Pois eso está feito.